Ose, Maruja Mayo, que así se llama esta sala, estaría feliz, Pilar, de que ti estiveras haciendo aquí esta exposición. No tengo ninguna duda, porque tantas, ¿no?, son herdeiras de aquella gran artista que también rachó con tantas cosas que había que hacer explosionar. Normalmente, o que conto, é autobiográfico, ficcional. Unha historia dentro de outra e dentro de outra, pero sempre hai unha estrutura que se repite. Eu quero agradecer que a Diputación Provincial teña sempre un rincón grande para a arte, e neste caso tamén para a arte con nome de muller, e iso é moi de agradecer. Pilar Alonso é unha das grandes artistas de Galicia, sin dúbida, o decía a alcaldesa de Tomiño, sí, oi. É unha muller con unha enorme sensibilidade, é unha muller que fala con voz de muller a través da súa arte. Todos vós quedaredes prendados desta obra, pero nós, as mulleres, seguramente a entendemos moito, porque nacemos, vivimos e crecemos no mundo desa intimidade que queremos preservar e que tantas veces é atacada polo feito tamén de ser mulleres.